Hola, buenos días. Mal, muy enfadada. Mira, perdona, pero de moi mala hostia. Día 30 mañá, cando veño a traballar, encontrome con isto. As ventas non axudan moito, pero é que agora a ver, estos 15 días era cando eu podía vender. A min non me notificaron nada, eu non sei nada, simplemente encontrome con isto aquí. Mira, perdona, pero é que non sei, mira, estou nerviosísima, non sei nin como vou pagar as miñas facturas, espero que o casero ou que me axude, porque non sei, é que teño unha impotencia moi grande encima, quen me axuda a min? Eu vexo outros andamios que non ocupan a acera, vale? Entonces, por que o meu está me ocupando media acera, que a xente non pode pasar, coño? Ui, perdón, vou facer como a Lola Flores, pedirlle €1 a cada español, ou 5 euros a cada gallego, e a ver se así, bueno, mira, de verdad, non sei, filla, non sei, eu espero, non sei, que a Virgen de Fátima me axude por outro lado, porque este mes levo moi chungo.